No anterior vídeo comezamos co punto 2 do tema 16 que falaba sobre os métodos de estudo e cultivo de microorganismos. Recordade que para estudar e cultivar un microorganismo tiñamos que ter a especie que nos queremos cultivar, entón temos que cultivala nun medio de cultivo adecuado para esa especie. Temos que poder illar ese cultivo para que no noso medio de cultivo só creza a especie que nós queremos. Temos que poder esterilizar os materiais que nós utilizamos para que así non contaminemos a mostra e temos que facer todo isto en condicións asépticas. Entón, logo vimos os medios de cultivo, os diferentes tipos de medios de cultivo que había segundo a composición. Aquí vimos un exemplo do medio de cultivo de caldo de carne. Segundo a súa consistencia ou estado físico, non? Sólidos, líquidos e semisólidos. E logo vimos outra clasificación dos medios de cultivo segundo a súa utilidade, que tiñamos os medios de enriquecemento, os selectivos e os indicadores. A continuación vimos os métodos de illamento, que o seu obxectivo era conseguir illar o microorganismo que nos queríamos ou reducir o número de microorganismos que temos nunha mostra. Vimos os tres tipos de métodos de illamento: o método de illamento por esgotamento de asa en superficie, o de dilución e sementeira en profundidade e o de illamento directo cando a especie xa era bastante grande. Entón agora o que imos ver son os métodos de esterilización, porque nós temos que utilizar sempre utensilios estériles, porque senón poderíamos contaminar a mostra. A esterilización tamén nos sirve para ten outras utilidades, non? Entón, podemos utilizar a esterilización para eliminar un organismo vivo dun medio de cultivo, ou tamén podemos utilizala para eliminar un organismo vivo dun alimento ou do material de laboratorio tamén, non? Que neste caso sería o punto que seguiríamos cando nos queremos cultivar unha especie, non? Pero que saibades que a esterilización tamén se utiliza para os alimentos e para ter os medios de cultivo sen ningún tipo de microorganismo antes de que nos lle sembremos o microorganismo que queremos cultivar. Entón, os métodos que utilizamos habitualmente para esterilizar serían o calor, a filtración e as radiacións. Para esterilizar con calor podemos utilizar o autoclave e o forno Pasteur. A diferencia que hai entre eles sería que o autoclave esteriliza con calor húmido a 120 grados durante 20 minutos, pero bueno, isto depende tamén do que estemos esterilizando, o tempo, a temperatura. E o forno Pasteur o que fai é esterilizar con calor seco, vale? Entón utiliza temperaturas máis altas. Aquí vedes diferentes imaxes dun autoclave. Sería, por exemplo, vamos a ver. Sería unha estrutura así, bueno, hai de diferentes tipos, E se abrimos, ten aí unhas parrillas onde metemos o que nós queremos esterilizar. Neste caso, se estamos en laboratorio, pois meteríamos os utensilios de manipulación ou, bueno, o que sexa, non? Pero os autoclaves teñen diferentes formas. Eu estive en algún laboratorio, creo que foi nas prácticas da carreira, que tiña esta forma. Entón, sacabas por aquí arriba como se fora un carro, metías todo e volvías a introducilo por aquí arriba, como se fora destas lavadoras que teñen a porta por arriba. Ou aquí.
vedes, un autoclave vertical, bueno, diferentes tipos. Que saibades que, mira que se ve mellor, está metiendo aquí o material do laboratorio para esterilizar. Que saibades que tamén se utilizan as autoclaves para nas fábricas de conservas. Na vosa zona non sei se hai, non creo, pero aquí na miña zona hai moitas fábricas de conservas, entón teñen autoclaves como este, pero enormes, moi grandes, ao mellor de, non sei, 6 ou 7 metros, e meten carros con latas. E esterilízanas para así evitar que teñan ningún tipo de bacteria. Aquí vedes unha serie de autoclaves moi grandes que serían nunha fábrica de conservas. En estas imaxes sabemos o forno Pasteur, que quedamos que esterilizaba pero con calor seco. Vamos a abrir algunha imaxe de... vedes? É parecido a un autoclave. Aquí... Outro método utilizado como método de esterilización sería a filtración. Para que utilizamos este método? Pois cando temos líquidos e teñen sustancias que se vamos a meter esa sustancia a calor, vamos a someter a calor, esa sustancia se vai a estropear, por exemplo, vitaminas, entón o que facemos é filtrar ese líquido, que queden as vitaminas no filtro, entón así retemos os microorganismos que teñen as vitaminas nese filtro e non se estragaría despois ao someter ese líquido ao calor. O terceiro tipo de método de esterilización serían as radiacións. Que fan as radiacións? Pois alterar os ácidos nucleicos das células e utilizamos diferentes tipos de radiacións ultravioleta, rayos gamma e radiacións ionizantes. Aquí, a modo de curiosidade, podedes ver o que fai o calor seco e o calor húmido nos microorganismos. O calor húmido, que sería o que utilizamos nun autoclave, provoca a morte dos microorganismos mediante cambios na súa estrutura, como a coagulación e desnaturalización das súas proteínas esenciais. En cambio, a esterilización por calor seco, que sería o calor que utilizamos no forno Pasteur, se fai en produtos que son estables ao calor, pero sensibles á humidade. Entón, que lle fai este calor? Pois altera os procesos de oxidación, que requiren temperaturas máis altas e tempos de exposición máis prolongados. Isto tamén, como a modo de curiosidade, que as temperaturas son entre 121 e 124 grados no calor húmido, é dicir, na autoclave, e os únicos materiais que se poden meter nun autoclave son propileno e polietileno, os materiais plásticos que se poden meter, vale? O calor seco se esteriliza a temperaturas moito máis altas, entre 250 e 300 grados, pon aquí. En cambio, nos apuntes pon próximas aos 200, bueno, que saibades que son moito máis altas que as temperaturas que se utilizan co calor húmido. Este calor seco do forno Pasteur se utiliza para a esterilización de envases de produtos estériles. Aquí vedes unha estrutura que sirve para esterilizar con radiación ultravioleta. Se metería aí o material que queremos esterilizar e estaría o tempo necesario segundo o material e acabaría esterilizado. Por exemplo, as radiacións ionizantes se utilizan para esterilizar medicamentos en estado sólido,
como, por exemplo, vitaminas, antibióticos, hormonas, etc. Aquí vemos a esterilización por filtración, entón, di que é unha operación farmacéutica pola que se separan as partículas sólidas dun fluido ao facerse pasar por estruturas porosas ou filtros. Pasamos, entón, é como se pasáramos agua por un colador. A filtración esterilizante se pode definir, por tanto, como a eliminación absoluta de microorganismos dun fluido. E aquí vemos estruturas que serven para esterilizar por filtración. Na industria farmacéutica se utiliza a esterilización por filtración en tres situacións. Para esterilización de auga de uso farmacéutico, para esterilizar produtos líquidos que conteñen sustancias termolábiles, é dicir, que se alteran coa temperatura, e para filtrar o aire en zonas de procesamento aséptico.